direi que Calveiro foi así como a última descoberta en plan portugués da literatura galega. Con el pasounos o que levaba tempos pasados, aquilo de chamarnos uns aos outros para decir este rapaz novo que anda por aí, que se chama Calveiro. Non lo digo de broma, a mí pasou, a mí chamoume Chus Fernández, a persona que fai as panorámicas de disco de literatura infantil e juvenil galega para CLIR, justamente me chamou e dixo: "Quién estes entonces e quién eras?" E tuve que confesar que non, ir a buscar o libro, lelo, e a continuación para atrás e a buscar aquilo, a mirar outro libro que xa tiña, non? O de Sani, Soñador de Mares. Pero, así como en Sani, Soñador de Mares, sempre coller a tradición cunquillán, volver a Sinbad, o relato de Feirantes e Tagneiros, de Clara Neto, e aí para adiante seguimos escribindo, ambientándose onde dixo, recollendo as coordenadas espazos temporais que parecen mellor, e é como unha especie de artista da ambientación. Me imagino que tens que ter muchísimo traballo de documentación, porque a cousa non se presta menos, non? Entón, este home que empeza a escribir no ano 2006, empeza a publicar o seu primeiro libro, foi realmente un suceso para a nosa literatura. Especialmente no que foi a literatura infantil e juvenil, porque eu creo que desde eses dos primeiros libros quedamos rendidos e ainda continuamos un pouco nese estado, non? Porque era un escritor capaz de facerse con todos os premios. De feito, foi ten o premio de poesía Concello de Carral no ano 2006 por un poemario Cartas de Teoría, ten o premio Autor do ano 2008, o premio Fervenzas Literarias, o libro de narrativa para adultos, premio Irmandade do Libro, premio da Crítica Galega profesionalmente, ten o premio da Delta de literatura infantil, ten o premio Barco de Vapor por o Canto dos Peixes, o premio Lazarillo, o premio Fervenzas Literarias ao mellor libro xuvenil, premio de literatura da Asociación de Escritores en Lingua Galega, a mención como finalista do premio da Crítica de Galicia por o Pintor do Sombreiro de Malvas, o premio Raíña Lupa por Centauros do Norte, o premio Merlín por Palabras de Auga, que tamén é premio Fervenzas Literarias polo mellor libro xuvenil. É dicir que ten os premios que se poden supoñer que se poden ter dende o ano 2006 ata o ano 2013. Ter máis sería moi difícil, non? Por lo tanto, ten unha carreira absolutamente vertixinosa, especialmente en literatura infantil e juvenil, e eu non sei se decir aquí que igual ten moitos premios aí e está máis dedicado justamente a esa literatura, porque é unha literatura máis aberta ás novidades e que atende dunha forma moi clara as calidades obxectivas e realmente cando lle toca recoñecer un novo valor o recoñece casi de primeiras, non? Eu polo menos son defensora desa calidade que ten ou desa cualidade que ten esta literatura, a pesar de que se poida falar de que é unha literatura escolarizada ou unha literatura ben pensante, pero deso igual temos que falar e discutir despois dentro dun pouco. Pero partiría eu de que son os valores do autor, a súa sensibilidade, a súa maneira de estar no mundo, de posicionarse e de relatar ese mundo, de contalo, justamente os valores que se transmiten dentro desa literatura. Non é que o autor se poña a escribir sobre un valor determinado, sobre algo determinado, sino que son os seus propios valores, non? A súa propia ideoloxía que se vai plasmando. Tal como decía antes, el traballa en moitos campos, non? Entre outras cousas, fixo un guión literario con Lois Pereiro, Náufrago do Paraíso, que nos pareceu a moitos e a moitas de nós algo moi interesante. Fixéranse biografías, fixéranse incluso o cómic de Jacobo, pero facer un guión literario justamente para o autor das letras, para velo casi transformado en cine, non? En imaxes, parecemos algo moi interesante. Ademais de autor de éxito, de autor traducido, eu diría que ten unha talla de intelectual, de pensador crítico e comprometido, algo que sempre é necesario e que demostra moitas veces nas súas intervencións, pero tamén nese blog que mantén Alfallas, que son verdadeiras xoias de literatura e xoias do pensamento e xoias do compromiso. No pórtico de Alfallas antes aparecía a lingua e a pel.
A cor da pel vai canda nós, a calquera lugar. Unha cita de Manuel Veiga. E agora aparece. Se vos dan papel pautade, escribide polo outro lado, non? De Juan Ramón Jiménez. Pois eu creo que por todas estas cousas nos gusta tanto que Calveiro vaia polos clubs de lectura, sexa tan lido como é nos clubs de lectura. Xa vedes aí na libreta que entre os 25 libros máis lidos nos clubs está xustamente o Pintor do Sombreiro de Malvas, e por iso nos encanta que pase polas bibliotecas como está pasando e que nos oímos seguindo a través das fotos. Así que benvido e tes a palabra. Vale, moitas grazas. En primeiro lugar, agradecer o convite á Asesoría de Bibliotecas Escolares e o Servicio de Formación do Profesorado. Contactou comigo Cristina Novoa, que non a vexo por aí abaixo, pero, sí, aí son os focos. Moitas grazas a Pilar San Pedro polas palabras e ao resto da xente da organización, e tamén grazas a todos vós. O meu é o traballo máis fácil. Eu, por así decirlo, se fose outro tempo, sería o enxeñeiro que construe os galeóns e que os bota ao mar. Logo hai uns capitáns que sodes vós, e logo hai uns mariñeiros que son todos os rapaces que len os meus libros, pero desde logo se eu boto galeón e non hai un capitán ou un piloto que sodes vós que guía o barco e dirixe e dalle ordes á mariñería, pois de pouco valerían os meus libros. Evidentemente, se os estou aquí é grazas a vós, porque poñedes os meus libros nos clubes de lectura e a un feixe de profesores dos departamentos de galego de toda Galicia que poñen aos seus alumnos como lectura os meus libros, e a un feixe de profesores de lingua castelá que por España adiante tamén lle poñen os meus libros traducidos aos seus alumnos. Vaya por diante que o meu público habitual son un feixe de rapaces inocentes de quinto ou sexto de primaria ou rapaces hormonados de primeiro, segundo e terceiro ou cuarto da ESO. Non adoito ter un público adulto, así que espero estar á altura de todos os poñentes que hubo ao longo do día. Teño que destacar tamén que fixera un texto así moi sesudo e diletante, cheo de citas. Levo varios días entrando en todos os vosos blogs, buscando historias de pedagogía, fomento da lectura, etcétera, pero ao final vou a falar do que me pete. Para iso estou aquí, supoño. Comezo con unha cita que é un clásico. Supoño que todos vos listes un libro extraordinario de Daniel Penac, a edición en galego, que se chama Como unha novela, e só hai que ler o parágrafo co que comeza o libro, que é unha das máis extraordinarias declaracións de amor á lectura que eu lín na miña vida. A cita di así, é moi coñecida, pero sempre recurro a ela porque me sigue parecendo extraordinaria, aínda que se repite moito. O verbo ler non soporta o imperativo, a versión que comparte con algúns outros, o verbo amar, o verbo soñar. Eu engado sempre que tamén o verbo escribir non admite o imperativo. Un escribe porque lle peta, porque lle apetece, porque lle sae de dentro. Eu, por exemplo, en toda a miña carreira literaria nunca aceptei ningún encargo. Agás o famoso libro de Lois Pereiro que case acaba comigo. Para min foi unha honra cando me solicitaron escribir un libro para rapaces sobre Lois. En principio, teóricamente, tiña que ser un libro de non ficción, un libro de ensayo, pero ante a miña incapacidade de escribilo, pois saín pola vía da ficción, escribín ese pequeno guión cinematográfico dunha película que xa máis se rodará, ademais, pero realmente prácticamente todas as miñas novelas son fracasos no sentido que da idea inicial que me poño cando me poño a escribilas ao resultado final pouco ou nada teñen que ver coa miña idea inicial. E recorrendo tamén a outro autor que me gusta moitísimo, que é Richard Sennett, un sociólogo inglés, ten varios libros publicados, penso que en editorial Anagrama. Hai un libro sobre el extraordinario que se chama O Artesán, que fala da artesanía, pero desde un punto de vista moi global. Para el define a artesanía no sentido que a artesanía é, vou citar a cita textualmente, como a velencia de facer as cousas ben, designa un impulso duradeiro e básico de facer as cousas ben, o desexo de facer ben unha tarefa sen máis motivación. E realmente eu sempre me considerei así, me considero un artesán das palabras en este caso, pero non dixo de ser un artesán. Non hai ninguna diferencia entre o que eu fago que escribir novelas, entre o que fai
un gran ceramista que fai pezas de cerámica, un luthier que fai instrumentos musicais ou un músico que compón música. Eu non fago ningún tipo de diferencia entre esas habilidades. Ademais non é unha idea nova tampouco de Richard Sennett. Chekhov, o maravilloso autor ruso, sempre, cando lle preguntaban sobre o seu teatro, o seu traballo na escrita, todo eso, ele decía que non facía ninguna diferencia na súa labor como médico. Para ele eran dúas abelencias que el tiña e non facía ninguna distinción entre o que se consideraba unha abelencia máis creativa con unha abelencia ao mellor menos creativa que era a medicina. Por eso, en primeiro lugar, coido das palabras. Moitos rapaces, cando vou polos centros, me botan en cara de que teñen que ir ao dicionario. Cando leen os meus libros, é o primeiro reproche que me fan sempre nos centros. Eu sempre lles conto a mesma anécdota. Meu avó era feireante, miñas avoas eran taberneiras, reivindico esa estirpe. Eu crecín sentado no mostrador dunha taberna e escoitei un montón de historias. E lembro-me perfectamente cando meu avó tiña que traer á feira a Santiago o gando que traía a vender as vacas, traía as vacas da casa e traía as vacas dos veciños e cobraba unha pequena comisión polo negocio. Pois, durante 15 días, a casa enchíase as cortes da casa dos meus avós enchíanse de vacas e meu avó pasaba 15 días acicalando as vacas. Era un auténtico espectáculo. Tiña un estoso que, cando morreu, non me tocou unha herdanza. A mí tocou o seu reloxo de peto, non me tocou o estoso. Tiña un estoso de coiro onde tiña todos os trebellos que empregaba para acicalar as vacas. Había uns peites, había unhas pequenas tenaces para cortarlle os pezuños, había unha pequena lima para limarlle os cornos, e se pasaba 15 días, eu sentado no curral na pedra, e meu avó dentro, acicalando as vacas para leválas a vender. Coidaba da súa materia prima, como coida un carpinteiro cando fai un ebanista cando fai un bo moble, ou un ceramista cando ten que escoller os mellores barros, as mellores terras para facer a peza. Por eso, cando escribo, o primeiro que teño que ter cuidado antes da historia, dos personaxes, da trama, do ritmo narrativo, da intriga, todo eso son as palabras. E sobre todo, se estamos falando do galego, unha lingua que está na situación de extrema urxencia que está nestes momentos, con un vocabulario máis básico empregado por todo o mundo habitualmente, que hai palabras perdidas por aí que nunca se empregan absolutamente para nada. Eu estou farto de escoitar o de chismes, chirimbolos, chintófanos, cada cousa ten o seu nome. Pois o primeiro que fago é coidar das palabras. Tamén me molesta bastante, e vai en relación unido ao de compararme con calquera tipo de artesán, de calquera tipo de arte creativa, esa idea que se sacraliza en excesivo, non, se sacraliza o traballo de escritor. Eu me pon de moi malas pulgas esa imaxe que se dá a veces dos escritores como seres torturados cando escriben. Hai moita imaxe dese escritor torturado aí, enfrentado á páxina en blanco, unha metáfora ademais que me horroriza, que hai que ter unha vida aciaga e tristísima para escribir grandes poemas, ou sufrir grandes desgrazas persoais ou amorosas para escribir grandes poemas de amor. Os escritores en xeral temos bastante tendencia a literaturizar o noso proceso creativo, mentimos máis dos que falamos, contamos unhas películas alucinantes sobre o noso proceso de escrita que logo penso, cando coñezo a moitos escritores e logo falamos entre nós e todo ese proceso non é real, é dicir, de verdade, hai veces que parece máis un traballo de oficina ou un traballo de funcionario que outra cousa. Toda esa mística, esa épica que rodea o oficio de escribir a mí molesta moitísimo, sobre todo cando vou a falar aos centros cos rapaces e te preguntan rapidamente onde te inspiras, como escribes e todo eso. Eu cando falo con eles falo moi directamente, trato de desacralizalo totalmente, e sempre ademais les fago a mesma comparación, que con eles funciona moi ben. Eles, claro, pensan que o de escribir pois que casi é un don divino que ven de un sitio extraño que non coñeces. Eu sempre lles pregunto cales dos que hai na aula ou no auditorio ou no salón de actos de colo, cales tocan un instrumento musical. Hai moitísimos deles que van ás escolas municipais de música ou a conservatorios, en os que con 12 anos levan 4 ou 5 anos tocando un instrumento musical, e sempre lles digo, pois mira, sodes máis listos que a min, eu non sei tocar ningún instrumento musical e son incapaz de ler un pentagrama. Para min é chinés. Vos tedes unha valencia da que eu carezo. Eu teño a valencia de escribir, pero vos tedes a valencia da música de tocar instrumento. E sempre lles comparo o proceso creativo.
sempre fago a pregunta: cal de vos que levades 3 ou 4 anos tocando un clarinete, un violín, un bombardino, aparte de tocar a música de outros, a música que o profesor vos pon na partitura, intentastes algunha vez facer a vosa propia música, a vosa propia melodía? E prácticamente todos levantan a man, sen decatarse de que eso que fixeron é un proceso creativo exactamente igual que o da escrita. Eu lles digo, pois mira, ese é o mesmo que facedes vos intentando facer a vosa pequena composición musical para tocar co voso instrumento, pois é o que fago eu cando escribo un libro. Non hai ninguna diferencia. Eu o fago desde a lectura e desde as miñas lecturas para acabar na escrita, e lo fan desde a música, a súa paixón pola música ou por ser un instrumento, para facer a súa propia melodía. Eu levo escribindo desde que tardei moito en publicar, eso é certo. Desde aquela tamén teño que reconocer que desde o 2006 todo viu rodado, se mo din no 2006 non o creo. Pero levo escribindo prácticamente desde que teño 15 ou 16 anos. Houve épocas da miña vida que non lín nin escribín, porque estaba facendo outras historias, estudiando, viaxando, andando detrás das mozas, etcétera, etcétera. Pero a escritura sempre foi algo que estivo aí moi presente. As imaxes que ides saber non teñen absolutamente nada que ver con todo o que se falou hoxe aquí. Son imaxes da miña educación sentimental, da que me fixo lector. O lector que fun e o escritor que son hoxe. Son cousas de un tempo en que había unha cultura popular excepcional, con unha calidade extraordinaria, algo que hoxe está desaparecido en combate. A cultura popular desapareceu, e refírome por cultura popular aos clásicos da literatura juvenil que nos líamos, a moitos filmes que vimos na televisión, a moitísimas series de televisión. Había unha cultura popular cando eu fun novo nos anos 70 e nos 80 que hoxe a mocidade de hoxe en día descoñece, porque está noutro lugar, ou porque os medios tampouco ofrecen, o que eu tal vin na televisión, cando había 2 canles de televisión, sobre todo de cine clásico, é extraordinario. O que eu lía daquela, que lía os rebuscos, sen saber moi ben, non había coleccións de literatura infantil e juvenil, non había mediadores, eu iba á biblioteca municipal en Vilagarcía, metíamos o dedo na andel e collíamos calquera tipo de libro, o mismo que facía na biblioteca dos meus pais. Teño que recoñecer tamén que na casa dos meus pais sempre houve unha extraordinaria biblioteca a disposición miña das miñas irmás, sen ningún tipo de criterio nin de censura. Podía estar Henry Miller e podía estar Cunqueiro ao lado. Eu lín a Henry Miller pois a unha idade que se consideraría inadecuada, ou a Bukowski, ou a Anaïs Nin, pero bueno, eran libros que estaban na miña casa, estaba Homero, estaba Odisea, estaba Cunqueiro, ou estaba calquera dos clásicos galegos. Toda esa cultura popular hoxe está desaparecida en combate. A cultura popular que hai hoxe en día, a paraliteratura da que se falaba a mañá, a paraliteratura dos nosos tempos clásicos, hoxe convertiuse en literatura de calidade, está no canon, pero eu estou seguro que a paraliteratura de hoxe en día non estará nunca no canon. Stephanie Meyer non vai estar na vida no canon. Dickens no seu momento foi paraliteratura, era literatura popular, vendía fascículos dos seus libros semanalmente, os delongaba non tempo para cobrar máis cartos, e Oliver Twist está no canon. A paraliteratura hoxe, esa da que falaba Gemma Mañá, a calidade deixa bastante que desexar. E o mesmo pasa co cine. O cine, por ese fenómeno dos blockbuster, tanto literarios como cinematográficos, ou se prácticamente ver un filme en calquera sala de Galicia. Sei que hai salas en Pontevedra, me parece que deixou de haber salas de cine este fin de semana, porque pechan as únicas que había. A miña xeración, polo menos, medramos cunha cultura popular extraordinaria, cunha calidade extraordinaria. Evidentemente había cousas moi malas, los 5, eu lín os 5, lín Torres de Mallory tamén. Torres de Mallory menos porque eran todos rapazas, me gustaban menos. Me gustaban máis os 5, ose colles un libro dos 5 que eu piquei, fun desos nostálxicos que comprei polo menos os primeiros números das novas edicións, e cando comecei a lelos carónseme das mans, porque realmente son infumables. Pero non pasa con outra daquela literatura popular que nos liamos. Xulio Verne sigue sendo unha maravilla. Stevenson, que era para a literatura no seu momento, hoxe está dentro do canon, é unha literatura extraordinaria. O concepto de literatura e para a literatura, por empregar o término que empregamos hoxe en día, muda co tempo, pero o problema é que para a literatura do hoxe en día non vai quedar no canon. Toda esta onda de homes lobo
zombies, monstruos, toda esta novela romántica juvenil que se devoran todas as lectoras fundamentalmente porque eles non leen. Ese é outro tema do que poderíamos falar despois, que foi un tema que hoxe non escoitei en ningún lado, que a mí me preocúpame moito. Toda esa literatura, esa nova literatura romántica juvenil é absolutamente deleznable, xa non literariamente, senón desde un punto de vista de a identidade de xénero, do feminismo, etc. O papel delas que comentaba Gemma na novela de Stephanie Meyer ao comezo das novelas, un papel totalmente sumiso en relación coa parella, todo eso, literatura en xeral bastante machista. Bueno, Stephanie Meyer é mormona, é dicir, se partes de aí, xa tes un pouco claro como funciona. Eu cheguei un pouco á literatura juvenil, infantil e juvenil de casualidade. Eu non sabía que facía literatura infantil e juvenil, non tiña nen máis remota idea. Eu levaba moitos anos mandando orixinais a editoras galegas, levaba moitos anos presentándome a canto premio, fose de narrativa, teatro, poesía, caía nas miñas mans, levaba anos sen pasar absolutamente nada, hasta que no verán do 2005 pois gañei o premio de poesía do Concello de Carral co poemario que citou Pilar, e ese mismo verán Ramón Trigo, que é ilustrador de algúns dos meus libros, comentoume que Tambre, que é a división en galego da editorial del Vives, estaba buscando novos autores. Eu comezara a escribir Sari Soñador de Mares, tiña, me parece, un par de capítulos escritos, dou unha dirección de correo electrónico de Ignacio Chao, o editor de Tambre, que siga a ser editor meu en Madrid. Mandelle os 2 primeiros capítulos, eu non sabía ni que editorial era Tambre, non tiña ni idea, pero daba igual. O tío estaba interesado, tiña unha editorial que publicaba en galego, eu creo que contestou, pois non sei, un par de días en contestarme, lle dixo que lle encantaba o libro e que estaba interesado en publicalo, que só había un problema, que se podría ter o libro para setembro. Eu lle dixen que sí, que sin ningún problema, que xa o tiña escrito, que xa o tiña que corrixilo, era mentira, non escribira nada do libro, como para decirle que o mellor non cumpría o prazo. Escribín Sari durante aquel mes de agosto do ano 2005, despois de ter os bocetos dos primeiros 2 capítulos. Publicouse nunha colección juvenil, o ano seguinte pídeme outra novela, eu entregolle unha novela miña pola que teño especial predilección, que é Rinocerontes e Quimeras. Realmente foi a novela miña que menos éxito tuvo, logo tamén podemos falar dese tema no turno de debate. A corrección política, os nenos modelo exemplares, os protagonistas modelo exemplares das novelas, os protagonistas de Rinocerontes e Quimeras non son modelos de conducta, son un pouco cabrones, fanse moitas maldades entre eles, e bueno, eu cando vou polos centros, me gustou moito tal, pero non lle poño aos nenos porque a mellor teño un problema. Logo podemos falar tamén do papel dos pais nas recomendacións e dos problemas que se teñen a veces cos pais, que son peores cos fillos. Eu son pai tamén, por iso que cheguei un pouco de casualidade. Tampouco me preocupaba, hai xente que sigue considerando a literatura de infantil e juvenil unha literatura de segunda categoría. A min pasoume con amigos e coñecidos cando publiquei a miña primeira de adultos, Festina Lente. Moita xente me dixo, por fin publicaches un libro. Outro eran, pois non sei, prospectos médicos ou catálogos de, non sei, de lencería femenina, pero non o consideraban libros. E realmente a min, se o penso, dame exactamente igual. Eu non escribo, cando me pongo unha historia, non teño nin idea para que público vai. Realmente que é algo que non me plantexo no momento de comezar a novela. Realmente é a propia historia, ou os personaxes, ou como quero contala ou facela, o que vai determinar que o resultado final poda ir encarreirado a unha colección infantil. Aí sí que hai unha certa cuestión de registro a hora da escrita. Tamén son os libros que menos teño. Realmente infantís teño 2 libros, o resto son juvenil, que podrían estar perfectamente en unha colección de narrativa para adultos, aínda que non me gusta moito esa acepción. Bueno, vou deixar pasar as imaxes. Son un pouco trapalleiras, ese aviso, pero criei-me, sobre todo van a ser imaxes, postres de películas, os libros que lía, que había en casa dos meus avós. Miña avoa, por exemplo, a miña avoa materna prácticamente non foi á escola, sabía ler e escribir. Bueno, escribir eu creo que non sabía moi ben, sabía firmar únicamente.
e máis nada. Sabía facer moi ben as contas, tiña unha taberna, levaba moi ben as contas nos seus libros, iso sí, eu creo que dividir non sabía moi ben tampouco, pero sumar, restar e multiplicar dende logo, e en cambio era unha extraordinaria lectora. Eu pasaba moitos veranos na súa casa e todavía tivemos unha pequena competición, non unha guerra non declarada, en que era a ver quen polas noites apagaba a luz máis tarde porque estaba lendo na cama. Eu dormía no meu cuarto, tiña enfrente ao cuarto da miña avoa, vía a luz e a competición era a ver quen... Eu sempre me dormín con libro nos brazos. A mañá, cando despertaba, tiña o libro na mesiña, supoño que ela entraría pola noite despois de dormir. Foi unha extraordinaria lectora de todo tipo de libros, era unha gran aficionada a unha revistiña que había americana que se chamaba Selecciones del Reader Digest. Os devoraba, pero bueno, tamén devoraba libros de todo tipo, fundamentalmente dos libros que aquela había na casa dos meus avós, que era unha mítica colección para toda unha xeración, incluso maior que a min, que eran os libros da colección Reno, que eu papeinos todos tamén. Agora sairá unha imaxe deles. Había literatura e autores que están desaparecidos en combate, que non se volveron a reeditar en España, pero había grandes clásicos. Aí podías ler a Steinbach ou a outra serie de autores americanos extraordinarios. Os libros aguantaron moi mal o paso do tempo, vos lo digo porque esos son ilexibles. Era papel de moi mala calidade, moi mal impresos, é prácticamente imposible lelos. E supoño que o da literatura juvenil realmente porque infantil e juvenil porque o meu mellor lector foi o lector adolescente. Ose emocioneime co que leu Almudena pola mañá, eses textos deses rapaces que falaban dos libros que leran, emocioneime porque me vin absoluta e totalmente identificado. Esa sensación non a volves a ter na vida. Esa sensación de descoberta que tes cando un libro desos date a volta a vida na adolescencia, non a volves a tes na vida. Co tempo nos facemos uns lectores cheos de presuizos, resabidos. Eu fui un gran lector na miña adolescencia de Vargas Llosa, e eu se non leo a Vargas Llosa nin que me corten un brazo. É dicir, nin se me ocurre coller un libro dese señor porque non o trago. É dicir, aí xa entran os presuizos que temos os adultos, políticos, ideolóxicos, e de 50.000 historias máis que moitas veces nos impiden acercarnos a novelas extraordinarias. Que eles non teñen os adolescentes, non teñen ese tipo de presuizos todavía, non son os lectores resabidos, se realmente leen moitas veces ao rebusco e cousas de todo tipo. Eu xa vos digo, entraba na librería dos meus pais e aí sí que reclamo, por exemplo, cando a mañá falaba Gemma dos criterios de selección, dos itinerarios lectores, os criterios de selección dos libros, eu penso que non está mal que de cando en vez nos club de lectura lles metades aos rapaces un auténtico libro horroroso, infumable e intragable. Teresa Colomer, outra gran estudiosa da literatura infantil e juvenil, di que os lectores fórmanse dos bons e dos malos libros. E como decía Gemma pola mañá, é moi importante o criterio. A min que me faga un afago dun libro, cando vou polos centros cos rapaces, pois vale, mola, lles firmas os libros, estás encantado, é unha experiencia fantástica, pero me maravilla máis cando alguén moi tímidamente desde o fondo levanta a man e me mete unha andanada impresionante que me deixa sentado no sitio, e moitas veces moi ben fundamentada. É dicir, que desde a crítica, saber argumentar, expoñer, ou de falar en público que falaba Gemma pola mañá, é fundamental. Ese proceso construíse non son de libros me gustan, é maravilloso, paseino moi ben, fantástico, me parece unha maravilla, senón de libros que, mira, isto é horroroso, non o leo por isto, gustoume máis este libro por isto. Saber ás veces navegar entre esas dúas aguas. E como lector adolescente que fun, como non había ningún mediador, eu formeime trabucándome, lendo libros inadecuados para a miña idade que non entendín, que non volvín a coller na vida porque me pareceron tan horrorosos en aquel momento que hoxe non me atrevo a meterme o nariz en eles de volta, trabucándome, deixando libros a metade porque me parecían incomprensibles para a miña idade, pero claro, eu tiña acceso aos libros. Eu recoñezo que os hai moitos rapaces que non teñen ningún só libro na casa, que a mí é algo que me parece extraordinario, pero bueno, dase esa situación, cada vez dando máis, pero bueno, dese proceso de encontrar, equivocarse, ler o que non debías, ler cousas extraordinarias,
sigo volvendo a moitos daqueles libros da adolescencia, os teño aí moi presentes, e seguramente escribo literatura infantil e juvenil por eso, porque o lector aquel voraz adolescente aínda está aí dentro o miña, e realmente escribo desde ese lector adolescente que fun, e non desde o lector adulto que xa lees de outra forma, non é o mesmo. Eu teño libros polos que teño especial debilidade e os que volvo continuamente, que me siguen maravillándome como na adolescencia, pero non é o mesmo que aquela descoberta. Hai moitos anos que non me pasa de ler un libro e que, é dicir, isto fala de min, estáme falando a min. En adolescencia pásate eso moito, lees un libro e te sentes totalmente identificado co protagonista e pensas que te está falando de ti. Eu tamén li na enciclopedia da Luz, esa era a que había na casa dos meus pais e li na inteira. Pero bueno, alguén reivindicaba o Día do Orgullo Friki, que foi outro día, eu fui un pouco friquiño de rapaz, era dos que non xogaba ao fútbol, non se me daba moi ben. Pertence a unha xeración que non tivo medios para construir o seu propio relato. Nós construímonos, maduramos e crecimos a través dos relatos dos demais. De todas estas novelas, dos clásicos universais ilustrados, de moitas series de televisión, de moitos filmes do cine, de moitos tebeos. O que lle pasa aos rapaces dos en día é que son capaces de construir o seu relato. Eu creo que esa é a gran diferencia. Eles están construindo o seu relato continuamente. Non necesitan que alguén lles escribe e lles conta a súa vida, porque eles teñen os medios a súa alcance para contala. Cando eu lles falo de que nos meus tempos, e non hai tanto tempo, Pilar chamoume novo, cousa que agradezo, meus fillos xa non me ven que sexa novo, cando lles falo que eu lembro un tempo que non había ordenadores, quedan alucinados. Como que non había ordenadores? Porque hai veces que pensan que os ordenadores tiñen 50 anos. Pois non había ordenadores, nin había redes sociais, nin toda esta historia. Eles só se teñen uns medios ao seu alcance que lle sirve para construir o relato da súa propia vida, a súa propia mitoloxía. Eu vexo nos meus propios fillos, teñen un mundo construído ao redor das redes, sobre todo o maior que ten 12 anos, ao redor das redes sociais, que é un mundo extraordinario, un mundo que no meu tempo nós non podíamos construir e que seguramente buscamos na lectura. Eu creo que esa é a gran diferencia. E incluso a miña filla de 8 anos, que evidentemente non ten 20 nin nada, comparte na tablet do irmán un feixe de vídeos destos do YouTube que eu os vexo e de verdad non acabo de sacarlles o sentido nin a gracia que lle ven, e eles circulan víricamente entre eles e construen o seu relato, ou pequenas grabaciones que fai uns rapaces de Sevilla, ahora están enganchadísimos a unha serie que fai uns rapaces dun instituto en Sevilla, que a mí me parece algo alucinante, mo din nos meus tempos e non o creo, e van pendurando un capítulo das súas aventuras polas ruas de Sevilla, me parece que cada 15 días. Miña filla de 8 anos esmendríase de risa, e son os propios rapaces con unha pequena cámara digital desde un instituto de Sevilla que están construindo esas series sobre a súa propia vida e están pendurando na rede. Eso que eu creo que é a gran diferencia entre a nosa xeración, a nosa relación cos libros da miña xeración e a xeración actual. Nós non tiñamos ningún tipo de medio para construir o noso propio relato, e eles teñen medios ao seu alcance para construir o seu relato. Nunca tanto leron e escribiron. Evidentemente non é relacionado cos libros e coa literatura, pero o que tal escribe meu fillo, o que tal escribe miña filla, o que tal lea miña filla non ten nada que ver co que escribía e eu. O malo que é nun ámbito totalmente distinto ao que consideramos nos canónico, que son os libros e a literatura. E así como non me gusta nada ese discurso de sacralización da figura do escritor, non me mola nada. Tampouco me mola nada esa criminalización que se fai da adolescencia. De verdade, que hai xente que escribe nos xornais que na súa vida debeu ser adolescente, ou se lembra de que facía ou que deixaba de facer cando teña 15 ou 16 anos. O que fai a xuventude hoxe en día, comparado co que fixeron os da miña quinta, estos son uns santos inocentes. O malo que hai moitos opinadores, todólogos, moralistas, políticos, etcétera, etcétera, que teñen a súa adolescencia bastante lonxa ou bastante perdida na memoria, e se criminaliza excesivamente. Eu refirome sobre todo á adolescencia, porque fundamentalmente o meu público lees novas referidas aos adolescentes, a veces nos xornais, que eu quedo pensando 5 minutos e digo, se mudo o termo adolescentes e poño o termo adultos,
non pasaría absolutamente nada. É dicir, que moitas veces estamos pedindo a eles uns modelos de conduta, uns exemplos que nós non lles ofrecemos de ningún xeito. É que desde logo que están nos medios ou na televisión ou donde eles andan de ningún xeito. Vou poñer 3 casos desto da criminalización, porque son 3 cousas que me pasaron nos últimos tempos e que me di. Unha é moi bella, pero 2 son moi recentes. Non sei se lembra desa nova que apareceu no Xornal A Voz de Galicia hai unha semana sobre os tampóns. 2 páxinas do xornal dedicadas ao primeiro día. Ao parecer, en Santiago, as mozas e os mozos se emborrachaban con tampóns. 2 páxinas, a páxina 2 e a páxina 3 da Voz de Galicia. Eso o primeiro día. O segundo día aparece a nova moito máis pequena e se confirma por parte do clínico de Santiago que aquí non se dou ningún caso todavía. E o cuarto día se aparece unha resena, unha pequena mínima tal que, bueno, que tampouco hai constancia médica das asociacións pediátricas de España que en ningún centro de saúde de España se atendera a un rapaz con coma etílico por meterse un tampón, pois sálvase la parte para emborracharse. Nin casos de rapaces que beban polos ollos, cousa que fan en outros ámbitos. É que a mí me parece unha nova tan absolutamente asombrosa. Pois mira que non xenerou rebumbio nas redes sociais, en tertulias de televisión e todo eso, cando ao final resulta unha nova absoluta totalmente falseada para crear escándalo ou eso. E outro día, vendo cos meus fillos un programa que lles encanta, que é Quieres ser millonario? Un que presenta o Sobera, de que che fan unhas preguntas e escollese todo eso. Pois bueno, estaban participando unha parella e o rapaz, que hai que recoñecer que tiña unha pinta de brutal, nun momento determinado, cando está ali de charla, recoñece que non leu un libro na súa vida. E todo o mundo do público ríe a gracia. Hasta o Sobera lle ríe a gracia. Eu quedo pensando, joder, o normal sería que o abuchearan. Como alguén pode presumir en televisión, nun programa de máxima audiencia, que non leu un libro na súa vida como se fose un gran mérito no seu currículo existencial, que me pareceu algo alucinante. E logo outro tema que xa me pasou hai tempo, e do que nace Rinocerontes e Quimeras, que son as actividades extraescolares, coas que eu loitei moito no centro de primaria onde vai a miña filla actualmente, onde foi o meu fillo hasta este ano, que ahora está en primeiro da ESO. Protestei reiteradamente todos os anos de por que as actividades extraescolares eran sempre deportivas, porque non había unha actividade extraescolar que fose cultural. E toda a miña queixa, todas as reunións de principio de curso, a miña queixa, eu xa levantaba a man e xa me miraban todos con cara, había el pesado este, que además escribe en gallego, a rompernos a cabeza coas actividades extraescolares. É algo que, por exemplo, está ausente de prácticamente, non falo dos institutos que tedes os clubes de lectura, pero nos colexios de primaria, actividades extraescolares que estean relacionadas con actividade cultural, falamos dun grupo de teatro, dun obradoiro literario, pois non sei, de calquera tipo de actividade non existe. Balonmano, fútbol, hai colexios hasta que teñen esgrima, que eu quedei alucinado. Outro día topei xa vai varios coles que me atopo de primaria que teñen como actividade extraescolar esgrima, que a mí me parece a cousa máis pija. Só faltaba que tivesen clases de golf tamén no patio do recreo, pero o da esgrima é que me parece algo alucinante. Nun pabellón dun cole que haxa clases de esgrima e que non haya unha actividade cultural. Ou que a saída que fan todos os anos o cole ano tras ano, que miña filla está aburrida, este ano miña filla a única visita extraescolar que fixo en todo o curso foi visitar o Gadis. Estaba indignada. Menos mal, dixo ela, que non lle tocou o Gadis que temos ao lado da casa, que é o que coñece. Leváronno a unha do centro de Vigo que non coñecía. Eso tamén está moi unido ao tema dos recortes, etcétera. Pero bueno, pero que moitas veces son ese tipo de salidas. Pois un deses anos que protestei polas actividades extraescolares, quedei todo contento despois da reunión. Isto non é tras a repetir, seguro que algún que me coñecedes de algún grupo, de alguna charla, foi no curso 2006-2007. Eu non teño nin idea de teatro, pero que nin idea, era máis remota. Vou a ver obras de teatro, pero do que é a dinámica teatral non teño absolutamente ninguna idea. Bueno, pois alá fun, comprei uns libriños, a Asociación de Nais e Pais gustosamente pagou uns libros de técnicas teatrais, como facer exercicios, e comezamos as clases de teatro. Durante todo un curso tive unha dúcia de nenos de primaria, 2 horas os venres pola tarde, todo isto desinteresadamente, evidentemente, claro. Así a AMPA forraba cartos, ademais, para outro tipo de actividades. Había que federar ao equipo de fútbol.
pagar as fichas e todo eso, como non lle chegaba o presuposto, pois o presuposto que lle tocaría a teatro dedicouse ás fichas federativas do equipo de fútbol do cole. Durante 2 anos, durante todo ese curso, tiven os 12 nenos, pasei no pipa con eles, confeso, e, bueno, achegabas ao fin de curso me propuseron facer algunha representación teatral. A miña idea inicial foi adaptar Freaks, a película de Todd Browning, Todo de min, logo vin que era imposible, decidín escribirlles unha pequena obra de teatro que foi a que dou pé a Rinocerontes e Quimeras. Realmente Rinocerontes e Quimeras, a dedicatoria do libro son os 12 nenos cos que eu representei a obra e que escribín un pouco os personaxes da obra adecuados a eles e as súas personalidades. Eu tiven a Nena Pasaro, a Balote, a todos os protagonistas da novela. E, por exemplo, Neno Pingüín na novela non fala e só di unha frase ao final porque era meu fillo, que en aquel momento estaba en terceiro de primaria e que lle resultaba totalmente imposible memorizar un papel. Así que fuise un mudo durante toda a obra de teatro, só tiña que grallar como a un pingüín ou como a un corvo de cando en vez, e só ao final tiña unha frase que se lle resultou fácil memorizar. Estou marchándome polas quimbambas, que é o que ten falar. Outras das cousas que sempre me botan en cara aos rapaces polos centros é o dos finais dos meus libros. Causa gran polémica sempre, especialmente o final do Pintor, que acaba cuns puntos suspensivos, que iso vai en contra de todas as normas de ortografía que lles meten os profes de galego, que como se pode acabar, é un punto final, os libros teñen que acabar con un punto final, que iso de acabar uns puntos suspensivos. Non lle gustan para nada os finais abertos, horrorízanlles, sempre che preguntan, e non vas facer segunda parte? E digo, a segunda parte tamén é un rollo que teñen moi metido na cabeza. Supoño que haberá algún tipo de explicación psicolóxica para que eu sempre faga os finais abertos. Outro día que estiven aquí en Santiago nas jornadas de lingua e literatura que organizou a CIGA, pois, bueno, teña que facer un pequeno relatorio sobre todo os meus libros. Era a primeira vez que me enfrentaba a todos os meus libros postos en riba dunha mesa. Collinos en casa, mireinos, botelles un ollo e cheguei á conclusión de que todos acaban igual. Todos rematan con unha fusida. Absolutamente todos. No caso de Festina Lente non, porque o protagonista morre, pero fusen os seus libros polas rúas de Santiago, é dicir, hai unha pequena metáfora en relación coa fusida. Seguramente terá algún tipo de explicación freudiana ou psicolóxica, non sei, fusir do pai ou da nai, algo así, habrá alguna explicación. Pero, bueno, eles teñen moitísimos problemas co asunto dos finais. E sempre recurro a un exemplo que teño en casa, que son os videoxogos. Empezan a entendelo. Sempre yo comparo con un videoxogo. Eles compran os videoxogos, xogan o videoxogo, agotan o videoxogo en todos os modos, plataformas e xeitos de xogar, e cando rematan o meten no estoxo e queda ali no estante, e non o volven a tocar na vida. Iso é o que fai meu fillo con eles. Eu lles pregunto que un libro é moito máis interactivo que un videoxogo, e que se está escrito con un final que remata con puntos suspensivos, podes volver continuamente sobre el. E moitas veces, ademais, xenera debate entre eles, porque nalgún libro, pois, bueno, hai quen entende o final dun xeito e que non entende de outro. Eu teño visto nalgún centro verdadeiras discusións entre rapaces sobre que entendían eles do final do libro, e tiña que ser eu quen dirimise a discusión. E viñan cos papéis argumentando, e además normalmente dous grupos ben diferenciados cos seus argumentos, mos expoñen, e que teño que decidir eu, o árbitro. Cando lles digo que quedan en empate, que teñen a razón os dous, sempre saen bastante disgustados de que non actúe eu como árbitro desa disensión que teñen respecto ao final. Eu sempre lles explico tamén o tema dos distintos tipos de libros, e volvemos para a literatura que falamos antes. Cortázar facía unha distinción, eran outros tempos, o se soa moi machista, que era entre lector femia e lector macho, lector activo e lector pasivo, unha distinción que evidentemente non se debería fazer, aínda que no fondo a distinción existe. Carlos Fuentes retomaba esa idea e falaba do lector Gerber e do lector Costilla. O lector Gerber é aquel que ten que ter todo o discurso dun relato, dunha novela absolutamente mastigado para poderlo tragar, e o discurso do lector Costilla non.
pode el mastigalo tranquilamente, pode facer lecturas e ler libros moito máis complexos. Eu, humildemente, penso que Cortázar e Fuentes trabucábanse. Non é un problema de lector, realmente o problema é do escritor, é do tipo de libros que se escriben, como se escriben e para quen se escriben. Eu sempre lle digo a rapaces e lle fago a mesma comparación. Se che dou a escoller entre un chuletón fantástico, feito ao punto que che gusta a carne, e un potito desos de bebé coa mesma carne, que escolles? Os rapaces sempre contestan o mesmo, o chuletón. Eu lle replico, pero mira, o chuletón tes que cortalo, hai que mastigalo, dá traballo, e o potito, mira, é a mesma carne, co mesmo sabor, espectacular. Non, eles escollen o chuletón, pois é o mismo, hai libros chuletón e libros potito. O problema é que cada vez hai máis libros potito e menos libros chuletón. Ese é o verdadeiro problema. Volvemos toda esa problemática da paraliteratura que comentou Gemma pola mañá. Esa non é libros potito, libros chuletón, todo ese tipo de libros clónicos. Saiu Crepúsculo, e Dios mío, as mesas das grandes librerías estaban ateigadas de 400 crepúsculos distintos. Había vampiros de todo tipo. De todas formas, en moitos casos, esta paraliteratura non é mala e abre unha porta á verdadeira literatura. A min pasou outro día nun centro de Vigo, fundarlle unha charla aos pequenos, aos de quinto e sexto de primaria. E, bueno, os de primeiro e segundo da ESO armaron unha pequena revolución nas clases de que por que os pequenos quedaban sin clase, eles tiñan clase. E acabaronse metendo no salón de actos. Eu fixen a miña exposición sobre o libro aos pequenos, fixeron preguntas, e logo participaron os de primeiro e segundo da ESO, facendo as súas preguntas, sobre todo en relación coa literatura. Evidentemente, había un grupo de fans de Crepúsculo, además iban vestidas como as de Crepúsculo, en plan gótico, todas de negro, son perfectamente distinguibles. E, bueno, empezamos a falar sobre o tema dos vampiros. Eu critiquei, eu non son profe, vos tedes os clubes de lectura non ides a criticar os libros que leen, pero, bueno, eu paso por ali, estou unha hora con eles e podo permitirme ese luxo. Bueno, empezamos un pequeno debate, sobre todo era un grupo de rapazas moi fan de Stephanie Meyer e de Crepúsculo, sobre o tema dos vampiros, as sagas vampíricas e todo eso, que é un tema que a mí me gusta, pero na súa parte literaria, non na paraliteraria. E claro, non tiñan ningún tipo de referencia. Sabían de Drácula, evidentemente, pero non sabían de Bram Stoker, non tiñan nin a máis puñetera idea, non sabían do cine, non sabían que Bram Stoker quen fixa, Todd Browning quen fixa na película a figura prototípica do vampiro tal e como se entende, porque se ledes Drácula, que é unha novela epistolar, pois non queda moi alá descrito Drácula, todo eso dos colmillos e todo eso dos cairos é unha invención realmente do filme de Todd Browning. Non tiñan nin idea, non sabían quen era o doutor Polidori, nin o seu relato o vampiro, que é a primeira vez que literariamente aparece unha figura. Non sabían que hai unha extraordinaria novela gótica de Sheridan Le Fanu sobre Carmila, que é a primeira muller vampiro da historia da literatura. Entramos en ese debate, cando rematei a charla, asinei os libros de quinto e sexto, me viu todo ese grupo de fans e tomaron nota de todos os libros que lle dixen. E eran de literatura, non eran de paraliteratura. Ademais, para enganchalas, díxenlle que en todas estas novelas hai moito sexo e erotismo, cousa que non hai nas novelas de Stephanie Meyer, que son uns vampiros casi asexuados, menos ao final da saga, que por fin entra o sexo, pero que hai moi pouco erotismo. En todas estas novelas, se por algo se distingue ademais do sangue a figura do vampiro, é polo erotismo, o deixame entrar, bueno, toda esa serie de historias de condenacións eróticas que hai. Levaron nota absolutamente de todo. Estou seguro, non sei se todas elas, era un grupiño de 6 ou 7 rapazas, non sei se todas leerán eses libros, pero estou seguro que algunha delas sí, e algunha caerá. Eu recoñezo que Drácula non, que é un libro bastante coñazo de ler, porque é unha novela epistolar, pero Carmila de Sheridan Le Fanu é fantástica, e algúns outros libros de literatura gótica que lles recomendei son extraordinarios. E moitos dos libros actuais destes de paraliteratura non deixan máis que ser refritos e adaptacións destos clásicos da novela gótica do XIX. Por iso que moitas veces é un camiño a paraliteratura que en principio parece que non debería ser recomendada ou nun club de lectura, pero que te pode abrir un camiño para levala logo a outros lugares. Pode parecer como cos Xogos da Fame, o tema das distopías. A novela, bueno, que conste que eu solín o primeiro, é das mellores,
pero podeche levar o camiño a falar de outros escritores de distopías, de chegar aos mundos de Valar ou aos mundos de Philip K. Dick, se te vai máis a ciencia ficción, etc. É un camiño aberto para abrir un amplio abano de lecturas. Evidentemente, se lles mandas ler Jerónimo Stilton, pois eso non te vai abrir non te vai levar a ningún outro libro. Pero moitos libros para a literatura, por la temática, por ese mundo de ficción que decía Gemma que creaban, ese mundo de ficción moitas veces ten moitísimos antecedentes literarios de calidade que son fantásticos. A min sempre me gustaron os libros matrioska tamén, como lles chamo eu, libros que te lebran a outros libros ou a outras referencias, libros que están cheos de referencias musicais ou cinematográficas ou literarias. Pasa moito nos libros de Agustín Fernández Paz. Agustín ten moita tendencia a citar outros libros, esos libros que te levan a outros libros, ou empregar libros nos clubes de lectura con un carácter multidisciplinar. Penso ahora, porque me parece que se citou, non sei quen o citou a mañá, o de Kafka e a boneca viaxeira, o de Jordi Serra Fabra. É un libro fantástico para ler a Kafka e a Metamorfosis nun clube de lectura. É extraordinario. Para ler, se queres, a novela gráfica de Robert Crumb sobre a vida de Kafka. Para ver incluso El proceso de Orson Welles adaptando a novela de Kafka. É dicir, ese tipo de libros que te levan e que te permiten un abano máis amplio de encherlles de todas esas referencias que les hoxendía non teñen porque realmente non as atopan en ningures. É dicir, volvíamos ao de antes, a cultura popular dos meu temos é unha cultura popular de moitísima calidad, unha cultura popular que os está desaparecida. Nos fillos viron o Mago de Oz, clásicos americanos do cine musical ou clásicos do oeste, pero a grande parte dos nenos non teñen esa oportunidade de velo, porque na súa casa os seus pais non son desa quinta, ou non lles interesa, ou non lles preocupa, ou porque non teñen acceso a eso, porque non hai ninguna canle de televisión que as emita. En moitas das miñas novelas eu penso moitas veces que hai máis, incluso máis influencia máis que do lector adolescente, do cinéfilo adolescente que fun, que se chupou un montón de películas. Non o digo porque a novela este construída dun xeito cinematográfica en canto a ritmo narrativo, moi visual e todo eso, senón que as influencias son máis cinematográficas que literarias. É que cando me pediron a conferencia din un título así ao azar, o de ler, escribir, amar, é porque hai unha peli de Anli que me gusta moito que se titula Comer, beber, amar, que anduve buscando a escena de apertura e a escena de final da peli en YouTube, pero só atopei a de apertura, non atopei a de finalización, que se as posas dúas seguidas di moito da lectura e dos libros, aínda que non ten absolutamente nada que ver. Na escena de apertura desa película, un tradicional taiwanés que é cociñeiro, que se está xubilado, cociña. Durante 4 minutos se lleve preparar un xeito de comida tradicional extraordinario, ten incluso os peixes que cociña vivos nunha ola de barro e os mata meténdolle os palillos polo interior e os cociña, é fantástico. A novela relata fundamentalmente o choque xeracional. Un señor maior, moi tradicional, ten 3 fillas, unha executiva, outra azafata, moi modernas, que viven no Taiwán moderno, e o pai non comprende a vida das súas fillas, nin as súas relacións persoais, nin nada. Hai un conflito sobre o que considera a tradición, a modernidade da súa filla, tal. A película péchase co pai e as fillas cociñando xuntos, prácticamente preparando o mesmo plato que el prepara só o comezo e uníndose a través de preparar un día a comida. Cousa que eu sempre uno esas dúas estelas me gusta moito en relación coa lectura, o de ler só a lecturas compartidas. Eu penso que un dos graves problemas que hai hoxe en día co tema da lectura, ademais da construción do relato por eles mesmo nas redes sociais, en todos eses medios que teñen, é que realmente nas súas casas non leen. Os seus pais e as súas nais. Que fora das aulas non hai ningún referente na casa que lea. No colexio do meu fillo, cando fui membro da AMPA, todos os anos se lle facía un agasallo aos nenos en Nadal. Tiven a brillante idea un ano de agasallar un libro. Me puse en contacto con unha editorial con Xerais, conseguimos libros baratos en Xerais, por edades, por tramos de edades, sabíamos os números, e o agasallo foi un libro. Vaya chorreo me caeu despois de vacacións de Nadal por moitísimos pais, que era iso de regalar un libro.
Outros anos iban ao todo hacendos chineses e compraban chinchinadas de 50 céntimos para os nenos, pero tuve graves me chegaron a ameazar, é dicir, que bueno, acabei deixando a AMPA porque acabei farto de aturalos a todos, e que moitas veces nas casas non teñen ningún referente de lectura, e o comportamento moito dos nenos é por imitación. É un proceso de imitación. Non os comparo moito cando son pequenos. Houve unha campaña de lectura hai anos que era ti lees, eles leen, que era fantástico. Funciona moito por proceso de imitación. É moi importante ler aos nenos antes de deitarse, inventarlle historias, ler con eles. Ten Xavier do Campo un pequeno libriño donde fala do proceso de lectura dun pai e dun fillo, compara como aprender a andar en bicicleta, que ao principio ten os ruedíns, logo vas agarrando por detrás, hasta que ao final o deixas ir só, e comparas o proceso de aprendizaxe de andar en bici co proceso da lectura, é realmente igual. Lees con eles, apréndelles, asudes, hasta que ao final se fan pouco a pouco facendo lectores autónomos. Ese proceso está desaparecido en moitísimas casas. Eu creo que hoxe nas casas hai menos libros que as que había na miña xeración. Ou me dá a sensación polo barrio, o entorno sociocultural, onde meus fillos van á escola en Vigo, que é nun barrio do extrarradio. O meu fillo ten compañeiros que en casa non hai ningún só libro. Que me parece algo alucinante, que calquera cosa teñen que recurrir á biblioteca. Había eso, mandei o subtítulo da conferencia e volvín a ver hoxe, porque mandei o correo, perdino e non sabía nin que puxera. E vin aquí que puxen obras literarias fronte catecismo. Este tema me encanta dos catecismos. É fantástico. Eu fago literatura. Punto e final da historia, non? Aquí non acepto nin os puntos suspensivos. Eu non fago manuais de educación para a ciudadanía, non fago catecismos, non fago nada disso. Eu fago literatura. E acabouse a historia. Que os meus libros poidan ser empregados nos centros de ensino para explicar determinadas cousas, valores aos rapaces, pareceme fantástico, pero eu non escribo os libros con ninguna intención didáctica de ningún tipo, nin pedagóxica, nin de valores. Unha das grandes eivas da literatura infanto-juvenil é que moitísimos escritores, e agora non me estou metendo como veñen do ámbito moitas veces do ámbito do ensino. E hai moitísima literatura que é desa, que é literatura que se che cae das mans. E que ademais que os rapaces a pillan a primeira. Que non son parvos, son os extraordinarios lectores. Eu non me atopei mellores lectores na miña vida que moitísimos rapazas adolescentes que me atopei nos centros. E son uns lectores extraordinarios, con unha asilidade e unha capacidade de ler entre liñas os libros fantástica, que me descubren a min cousas que eu non tiña nin a máis remota idea que estaban no libro. É dicir que fago literatura, vos como veadores empregades os libros e me parece fantástico, pero eu máis alá xa non teño máis responsabilidade. Eu poño o barco a navegar, e os capitáns e os pilotos sodes vos arriades, baixades as velas e vos preocupades do resto. Respecto ao criterio de selección, que se falou moito pola mañá, e houve certos comentarios e todo eso, é un tema peliagudo. A fin de contas somos unha cantidad de vellos, perdón pola expresión, escollendo as lecturas dos rapaces. Non deixamos de ser eso. E aí moitas veces hai un conflicto. Está claro que hai uns criterios obxectivos que se deben empregar, pero moitas veces os criterios obxectivos pesan máis os nosos criterios subxectivos como lectores ou como mestres dese mesmo centro a hora de poñer as lecturas. Eu sei, por exemplo, que en moitos centros e moitos profes que o que fan é teñen 3 ou 4 bons lectores no grupo, reparten os libros, que os lean e que lle dean a súa opinión para logo compartilos co grupo. E logo hai moitos libros que por cuestiones, moitas veces, xa non estou falando tanto dos clubes de lectura, que en ese caso sí que funcionan con máis libertad, estamos falando de centros de ensino de secundaria, se lee todo tipo de literatura, só hai que ver a listaxe que ven na libreta, que hai libros de todo tipo, hai libros que podrían ser de literatura juvenil, libros que son claramente narrativo para adultos, aí non hai ninguna diferencia, pero no caso da prescripción escolar sí que moitas veces pesan eses criterios subxectivos e non os obxectivos. Eu vou poñer un libro fácil que non me dea problemas.
Eu vou poñer un libro fácil que non me veña un pai protestando porque vai a libro lle diches a ler ao meu fillo. A min pasoume nun centro cunha profe que puso rinocerontes e quimeras e que tivo protestar dos pais, cousa que me parece algo alucinante, pero bueno, logo están vendo a televisión hasta unha da madrugada, ven unhas cousas ou xogan uns videoxogos todos de andar matando xente, violando mulleres, etc, etc, pero un libro parece que a palabra impresa é moito máis potente e ofensiva, cousa que me parece extraordinaria, que as salvases imaxes dun videoxogo ou dun programa de televisión. E moitas veces, pois eso, recúrrese ao que funciona ou a máis sinxelo, porque tamén é máis fácil tirarlles o libro, que o lean, facer logo un pequeno examen ou unha pequena posta en común para saber se o leron, e aí acabou a historia. Se lles pos un libro que lles plantesa problemas ou preguntas, existe un esforzo por a túa parte, por parte do prescritor e do mediador moi importante. De todas formas, repito, non é generalizado, pero bueno, como eu saio moito máis alado do Padornelo, eu vou por España Adiante. En España Adiante é unha pasada, Dios, Que pasa? Que de verdad, parecen monsas ursulinas todos, é terrorífico. Hai a ver, que tamén o peso do ensino concertado fora é moito maior que o ensino público en Galicia. Hai comunidades que prácticamente o ensino público está desaparecido. O sistema de ensino que, por exemplo, existe en Murcia, que prácticamente todos os colexios son cooperativas, non hai o que é realmente un ensino público, son cooperativas de profes e todo eso, que algunhas funcionan cos esquemas de coles privados e todo eso. Eu o beso, ves a listaxe de recomendacións de lecturas e todo eso, e bueno, están lendo unhas cousas que eu creo que aquí se deixaron de ler hai 20 anos, porque se consideran libros totalmente caducos, bellos, e que non ofrecen absolutamente nada aos rapaces, e que en cambio por aí se están recomendando, porque hai que recoñecer que hai que en moitos lugares é un proceso de escolla pura e claramente ideolóxica. Ademais, é unha lectura super dirixida, porque eu vou aos centros, ves as bibliotecas, ves os andeis, ves o que teñen, e o comparo co que ves nas bibliotecas en Galicia. En moitísimas autonomías de España hai moitísima diferencia. Hai libros que están desaparecidos en combate, que serían impensables que se recomendasen. Eu creo que, non sei, nalgúnas comunidades por aí mandan ler aos rapaces de cuarto da ESO Nada, de Jan Teller, que supoño que algúns de vos coñeceredes. É un libro moi heavy, moi salvaxe, pero un libro que todo adolescente hoxe en día debería ter lido con 15 ou 16 anos. Eu creo que meten nunha fogueira e prendenlle lume. Todo o tema da literatura, da corrección política, os finais felices, os mundo Disney, parece unha experiencia fantástica. Que citaron a cifra da mañá relacionada cos clubes de lectura, que o 25% dos clubes en Galicia son interxeracionais. Nas veces que participei, Non son justamente interxeracionais, poden ter un grupo de lectores adultos. Non están mesturados. Ás veces están mesturados, outras veces non. No, eu ás veces que teño participado en clubes de lectura mesturados, a experiencia é fantástica. Pareceme extraordinario que un pai ou unha nai, teño que recoñecer tamén que normalmente son sempre nais, lean o mesmo libro cos seus fillos e compartan unha lectura. E ademais ves logo que a pequena loita entre fillos ou fillas e nais nos debates, o esforzo que fan os rapaces por quedar ben ante ti como autor e deixar en mal lugar a nai, porque eu o teño visto. E ves que moitas veces a nai, a pobre, pois evidentemente queda en mal lugar, porque moitísimas veces son peores lectoras do que son as súas fillas. Falando disto de fillas e de nais, a mí hai un problema que me preocupa moitísimo, é que aquí sodes todo mulleres. Bueno, todo non. Todo non, pero bueno, a proporción é 9:1 aproximadamente. Logo, cando vou polos centros, evidentemente a proporción está máis equilibrada de alumnos, pero evidentemente en canto levantan a man despois da miña exposición e comezan a preguntar, a diferencia é abismal. Hai toda unha xeración de rapaces que está perdida.
que eu considero perdida. Hai unha xeración por aí de rapaces que son uns auténticos en xeral badulaques, que os sacas do fútbol e da consola e non se achegan un libro, pero que, bueno, os obrigatorios que terán de lecturas no centro tal, en cambio as grandes lectoras son elas, evidentemente. Dabas a cifra pola mañá, daba ya unha cifra do 80% de lectoras. Eso tamén crea outro problema, todos esos libros en que están protagonizados por rapazas, cando realmente non son rapazas as protagonistas. Hai moitos desos libros de literatura juvenil en que ti mudas o nome da protagonista por un nome masculino e a novela non mudan nada. É dicir, é esa pequena trampa para que elas se identifiquen con un persoeiro femenino. E hai toda unha xeración de rapaces que eu vexo polos centros que, de verdad, é unha pasa. Eu creo, ademais, que iso no futuro vai xerar un grave problema, porque hai unha diferencia abismal de competencia de todo tipo, lingüística, comprensiva, chamadlo que queirades, entre elas e eles. E non é un problema de maduración, de idade de maduración personal, porque, a ver, eu vou con grupos de primeiro da ESO, de segundo, de terceiro, de cuarto, vou con grupos de bacharelato, e esa diferencia mantense no tempo e na idade. Logo hai rapaces que sí, que é certo que por unha cuestión de maduración persoal expertan máis tarde, pero a diferencia sigue sendo moi importante. Eu non sei que van facer esas rapazas o día de mañá, se queren ter parella, porque, de verdad, con esos badulaques non sei que van a facer. É un problema que tamén teñen moitas mulleres da miña quinta. Eu teño moitas amigas heterosexuais solteiras que teñen verdadeiros problemas para contar a unha parella que este a súa altura, porque son todos os badulaques. Son uns adolescentes de 30 ou de 40 anos que se pasan os fins de semana xogando a Play. Pois, bueno, mira, o de xogar a Play cando tes 15, 16 anos, hasta 20 podo aceptar, pero, tío, con 30 anos que faz diante a Play, macho? Tendo unha muller extraordinaria ao teu lado, é que algo que non acabo de entender. É un tema que me preocupa e que, ademais, considero que vai en aumento co tempo. Eu non sei se é un problema que as temáticas ou as lecturas, como tamén fundamentalmente o público lector e femenino moitas veces son mulleres, vai enfocado por aí e non atopan temas do seu interese, ou que pasa aí, pero supoño que a todos vos pasarán nos vosos clubes de lectura. Supoño que a meirán de parte son rapazas, e por as fotos que se puseron hoxe na experiencia da mañá, eu vía fundamentalmente nenas, e logo algún neno que, con perdón, é o friki da clase, así de claro, porque eu fun o friki da clase. É dicir, o rapaz que non xoga ao fútbol, que non lle gusta o fútbol, que non lle gusta moito estar cos compañeiros a esos xogos un pouco salvaxes que teñen, e que entra rapazas lendo, etcétera, etcétera. E eu cada vez noto máis esa diferencia. Hai unha diferencia de nivel de expresión, de preguntas, de exposición ou de argumentar cando vou polos centros, abismal. A moitos deles os profes non lles deixan preguntar. En canto levantan a man tímidamente, saben que van a decir unha barbaridade e lle din: Antón, ti non. E non lle deixan preguntar. As preguntas deles son: de que equipo de fútbol eres do Celta ou do Deportivo, cousas así. Non pasan de moito máis. Cando logo hai rapazas que te preguntan sobre os libros con unha profundidade extraordinaria. Eu xa digo que non son exemplo de nada, nin no meu proceso creativo son un auténtico caos creando. Se me gravaran en vídeo sería mellor non proxectalo, porque daría vergonza a ver como traballo do xeito que escribo as novelas. Outro día circulaba pola rede un vídeo de Berta Dávila, a poeta, vendo o seu sistema de traballo, eu vine e dixen: eu non podei facer isto na miña vida, porque eu colgo un vídeo de como traballo e a xente non volverá un libro meu na vida. Berta Dávila, que é fundamentalmente poetisa, pendura os poemas no corredor da súa casa. Hai un vídeo fantástico na rede onde a podedes ver con todos os folios dos poemas pendurados na casa, está de pé, paseando polo corredor, lendo as versións dos poemas, facendo correccións por un bol e todo eso. A mí me gustaría traballar así, ou traballar como Agustín, que o coñezo, é amigo meu, as distintas versións de cada libro nos cadernos antes de pasar a versión definitiva ao ordenador. Agustín ten unha caixa por cada libro, coas versións en distintos cadernos de cores de cada libro, coa versión final, toda a documentación que manexou na novela, etcétera, etcétera. Ves na súa casa as caixas
En cada caixa está ese mundo de ficción extraordinario que crea Agustín, coa súa caixa, con todo ese material. O meu é un caos total e absoluto. Eu, cando os rapaces me preguntan, pois minto moito, e explico que traballo dun xeito moito máis disciplinado. Tamén para que me sigan como modelo, porque senón logo as profes van decir que vaya cousas lles conto. Esa para rematar. Estes días se puso en contacto comigo por Twitter un alumno de unha profe que está aquí, non vamos a decir, pásame habitualmente, recoñezo, teñen unha jeta fantástica, tamén hai que recoñecelo, son moi divertidos. Eu non os agrego no Facebook, xa os digo a todos, nin en ninguna rede social, porque son menores de edade e tampouco quero historias. En Twitter é imposible que non te sigan, porque tampouco vou a bloquealos, non me parece boa idea. Bueno, me mandaba un traballo que tiña que facer para unha asignatura sobre min, para que yo revisase, dese a miña opinión, pero moi ben, moi educadamente. Mandoume un directo polo Twitter, logo eu dinlle o meu correo electrónico, mandou o traballo que era bastante sinxelo, supoño que terá que curralo máis se quere esperar unha boa nota da súa profe que está aquí, senón vai levar, pero bueno, é algo que me pasa habitualmente. Hai que me pide un folio, escrito, mira, fixen este traballo tal, estaría guai que me pudese facer o prólogo ou a introducción, e seguro que sacaba esa boa nota. Eu na miña vida puiden facer eso. Eu cando iba no instituto, todos os escritores que líamos estaban mortos, ou senón eran uns vellotes impresionantes. É dicir, que o das redes sociais a min en ese aspecto resultame moi divertido. Eu sou moi amable con eles, evidentemente non lle vou a facer o traballo, máis que nada por unha cuestión de tempo. Pois bueno, este rapaz finalmente, como viu que non lle iba a facer eu dar o traballo, me pedía unha música, porque iba a facer unha presentación, non sei se en PowerPoint ou en Prezi, pedía unha música de fondo que me gustase para ilustrar a presentación que iba a facer sobre a miña obra. Eu disenlle unha música, isto xa o citei moitas veces, pero bueno, como gustame moito a música e ten unha justificación no meu proceso creativo, pois o volvo a citar e xa remato este rollo patatero que vos metín. A música é My Favorite Things, a canción un pouco hortera e ñoña de Sonrisas e Lágrimas, pero neste caso interpretada por John Coltrane ao saxo, unha peza que dura 10 minutos aproximadamente, é unha das miñas músicas preferidas, e é a música que eu poño, eu escribo con música atronadora nos cascos, fundamentalmente escribo pola noite, escribo con música, cada vez que poño a escribir unha novela é a primeira música que poño sempre. É a única manía de escritor así profesional e do oficio que teño. A justificación desa música é que esa música na letra é unha relación das cousas favoritas que Julie Andrews canta no filme, unha posta de sol, xogar cos nenos, é unha pequena relación das cousas preferidas. Sempre o poño porque sempre me lembra que cando un escribe, a pesar de que é o traballo máis solitario que hai no mundo, porque estás ti só co que estás escribindo, a pesar de estar ti só e ser un traballo moi solitario, estás con todas as túas cousas favoritas, cos filmes, coas lecturas, coa xente que queras, as túas cousas favoritas sempre están aí presentes contigo. Hai veces que as metes conscientemente e que recurres a xente que coñeces na descripción física, sen detalles e tal, e hai veces que se van estilando aí inconscientemente e que moitas veces é alguén, unha rapaza expelida normalmente nun centro de ensino que me pregunta, mira, este detalle que pos aquí na novela non será que vende? E de repente a mí se me ilumina algo na cabeza, algo que tiña aí arquivado e perdido, e penso, pois ten razón, e non sabía que pusera eso na novela e que viña daquela cousa de tal. Por eso sempre o poño, porque é algo que me lembra que realmente, a pesar de que non vou a ir en contra dos dereitos de autor, un libro é unha obra individual, ten tamén moito de obra colectiva no sentido que traballas con toda esa bagaxe emocional, cultural e sentimental que tes, que arrastras durante toda a vida. E no meu caso, sobre todo, na bagaxe emocional e de lector da miña adolescencia. E tamén apoño porque un dos máis extraordinarios poemas da literatura galega titúlase así, My Favorite Things, e remato cos primeiros versos dese poema extraordinario que é de Ramiro Fonte e que é iso, unha relación das súas cousas favoritas.
leo só os primeiros versos porque o poema é bastante longo. Non me lembro ahora que libro de Ramiro é, pero bueno, é un poema que sempre me maravillou. Eu teño o meu propio poema de My Favorite Things, cunha relación das miñas cousas favoritas, filmes, películas, xente que vou tachando porque quedouse no camiño, xente que vou engadindo porque entrou nos últimos anos de novo na miña vida. É un auténtico poema que está sempre en movimento e traballando, porque sempre vou quitando e metendo cousas, pero bueno, me sitúa un pouco no mundo e no lugar que quero estar. Os primeiros versos din así: My Favorite Things. Unha longa conversa cun amigo, rememorando feitos do pasado, unha ponte que leva ao seu destino, a un neno solitario, un cine e os seus bicos clandestinos, nunha tarde de inverno, nuestra radio, desa cidade que salvei do olvido despois de moitos anos. A noite aventureira, os días festivos que a dolor consagrou nos calendarios, porque sei que tamén veñen comigo, que eles son verdadeiros aliados. Unha loira de luso que persigo, e da que me enamoro como a un parvo, nun minuto que sempre leva escrito o signo do fracaso, a inocencia de Mozart como a un río, rebuldeiro, cos tempos gobernados, os versos dos poetas que cumpriron o seu destino tráxico, Curros e Rosalía, os dous unidos, e por eles que nos perseveramos, xuntando unha emoción aos claros ritmos na verba temesiña dos paisanos, Ella Fitzgerald, Zollner, os padriños, a ollada de John Ford neses centauros do deserto que buscan nos camiños, a vinganza, Machado, Baudelaire, o reloxo dos suizos, na conversa da nora, no dramático tempo desas posguerras que dá frío, agora ao recordalo. Moitas grazas a todos.